porque sea nada más podemos hacer este país. La solución del siglo XX necesitamos solver, porque no pueden tirar de realidad. Hay algunos. Es comprensible ser un nerviosismo. O domingo está nervioso. Y está nervioso simplemente. Amigos, nas papeletas do PP solo hai unha cousa, as ansias de cambio, as ansias de recuperación. Solo temos un compromiso, coa xente. Non temos compromiso nin co BNG, nin temos compromiso co PSOE, nin vamos a gobernar co PSOE, nin vamos a gobernar co BNG, nos vamos a gobernar cos que nos voten. Con esos vamos a gobernar, coa xente que é a que nos vota, a que nos vota. O cambio ten que ser con todos e para todos. E por eso, amigos, volvo a reiterar, de hoxe en 7 días vamos a votar o cambio. Vamos a convertir as enquisas en papeletas. Vamos a convertir as conversas en reconto de votos. Vamos a convertir o desexo que se palpa en todas as rúas nunha gran victoria democrática. Vamos a gañar as eleccións limpiamente. É o que vamos a facer, gañar limpiamente, como sabemos facer. E agora, España necesita de boas medidas económicas. E a primeira medida económica, dende logo, non a vai a tomar o goberno que se vai. Nin siquiera a vai a tomar Europa, nin a vai a tomar os Estados Unidos, nin siquiera vai a tomar o goberno que salga das urnas. A primeira medida económica nos corresponde tomala a todos nós. E a primeira medida económica é cambiar o goberno de España. A primeira, esa é a primeira medida que temos que tomar entre todos, entre todos.